houve unha participación moi importante do cine e do audiovisual galego, e dende aquí quero pois felicitármonos a todos, porque a presencia do audiovisual galego foi constante en toda esta edición, non só na presentación a concurso de determinados films, senón tamén o que supuxo a presentación da película coa que inauguramos, 18 comidas, unha película que ten participación galega ao 100%, e que conta con un actor que hoxe pois é tamén un orgullo para o cine galego, o cine español e o cine europeo e internacional, que é Luis Tosar, non? E a presencia de Luis Tosar nesta edición do festival. Luis Tosar estivo connosco prácticamente durante todo o festival, apoiando o festival, e tamén o agradecemos, porque hoxe Luis Tosar é o actor máis importante do panorama cinematográfico, sen ninguna dúbida. 13.964 personas disfrutaron de alguna de las actividades del festival de este año, destacando las actividades educativas con 1.275 participantes o los 1.000 profesionales que acudieron a la cita. Eu quedome coa participación do público. Sempre que me preguntan que é o máis importante, como valora, que valoración final fai, eu digo a participación do público, que foi nesta edición de 13.964 espectadores, non? Participación en actividades profesionais, 999 profesionais do mundo do visual que estiveron en Ourense. Por su parte, el director del festival, Enrique Nicanor, destacó el trabajo realizado por los organizadores y reclamó mayor implicación de las instituciones para seguir creciendo. Fíxose o traballo que había que facer, e para min é moitísimas cousas que atañen a todo o que está relacionado con actividade cultural e pública. Trátase de eso, cumplir co traballo que hai que facer. Que pode ser mellor? Temos a capacidade de poderlo facer. O sea, esa a temos. E iso é o único penso que pode quedar demostrado. Pero está demostrado con un sentido. Está demostrado para que se comprenda das distintas institucións que tamén colaboraron, que si queremos que o festival se consolide verdadeiramente e aparezca fora dos nosos territorios e que podamos traer e mover industria, hai que ter unha maior implicación no que son as políticas de axuda a instrumentos industriales como son o festival.